Non a voz, desde logo, si o espírito que invade o bardo entre as urces irtas. E porque chove, os habitantes do poema teñen que abrir os seus paraugas, sacan o que levan dentro e buscanlle acomodo fora. Só porque ti pousas a mirada no texto podo comenzar coas solucións. E isto é o que consegue Cabaleiro Amábel, facer que seres alienados se presenten ante o mundo e moi a su pesar como persoas ceibes. Pero só a voz empasta as tres historias, a voz que o poema non acubilla. Así pois, o poeta é un ser ancián. Mais que entrar o mundo dentro do poema, botar por fora a escritura como unha lava lene transparente muselina. Tanto ceo, tanta primavera. Ves? Isto é un acto político. Torcerlle a vontade aos que obedecen. Pero falta o contexto. E que decir dos soportes, cando xa o papel non atura e só é concebível unha parede e a proxección de letras digitais, seguramente nos paneis da autoestrada ou no museo, ou esas mesmas frases envolvendo como cintas luminosas os corpos dos viandantes que dialogan sobre o voar das aves ou os bucles dos miñatos que se mimetizan coas árbores cando estenden as súas maus como a un niño. A teoría é esa violencia ética do intansible e está o problema do eu, cantos e das situacións. Prefiro o meu pánico a entrar nas librerías, excluíndote a ti que me abandonas en calquera lugar sen cartos ou dentro do coche sen freo de mao. Visitamos unha cidade para lembrar os edificios das cidades. Os soños non son teoría. E agora temos que quedar aquí porque ti non queres despertar neste palacete de urbanización privada con outros moitos e moitas da nosa condición. Esta noite os nosos asesinos están bébedos ou pechados no váter. Dunha vez, por todas e para sempre, nada hermético, nin críptico, que nosoutras nunca escribimos e ponnos xa en órbita con todos os nosos espléndidos matos e carqueixas. E fíxate como se torna doce a verdade cando descalza te mantés ingrávida na placenta dos anieiros. As sinaxes poden a inquietante floración de abril.